De 4 a 4, a obra que puido escribir en vida e a que nos coñecemos, publicada de Manuel Antonio. Hoxe acompáñanos no plató de informativos de V Televisión Luís Núñez Rei. Moi boas, Luís. Luís Rei Núñez, tamén che orde dos apelidos. E ele é o autor da traducción bilingüe que teño nas miñas mans e publicada por El Patito Editorial. Luís, como caeu nas túas mans esa encarga tan especial, imagino, de traducir o castelán versos que temos na nosa mente asociados ao galego cun vocabulario, cuns termos moi particulares de Manuel Antonio? Bueno, eu teño unha relación de vello cos editores, non? Con Gemma e Fausto, que están facendo un labor impresionante en El Patito Editorial, e tomei o encargo que me fixeron de traducilo ao castelán como un agasallo que me estaban facendo. O que intentei foi que para a xente que despois se anime a mercar o libro que tamén resulte un agasallo. Pareceme difícil captar a esencia dun poeta que escribe na súa lingua natal, neste caso, Manuel Antonio era de Rianxo, nado en Rianxo, pasala ao castelán. Non se perde algo desa intencionalidade? Bueno, sempre se perde coas traduccións, non? Din que traducir é traizoar, non? O que pasa que é o que permite que circulen os textos e cheguen a moitos máis lectores dos que inicialmente tiñan acceso a eles, non? Bueno, hai dificultades fundamentalmente cando se traduce poesía porque está suxeita a unha serie de límites, non? Claro, xa só a métrica... E de normas. O que pasa é que no caso de Manuel Antonio iso non existe, porque el era o primeiro vanguardista, por así decirlo. Verso libre. En Galicia, sí, bueno, procuraba a novidade e desentendíase da métrica e da rima, non? Entón, bueno, nese sentido, é importante respetar o léxico e facer unha traducción pois axeitada, pero non é tan necesario pois precisar outras cousas. Luís, unha curiosidade, o tema do vocabulario marítimo que el introduciu, tantas verbas pois antón descoñecidas polo gran público, como fixeches a hora da traducción? Había un equivalente tal cual en lingua castelá? Sí, en xeral, sí, claro, porque en todas as linguas hai as mesmas, bueno, hai palabras para definir as mesmas cousas, non? Entón, bueno, nese sentido, sempre se atopan as equivalencias, non? Bueno, intentamos que soase tamén cunha certa... porque non é un autor dútil, non? Que manexe o idioma pola música e tal, senón que digamos que é unha poesía moi varonil, non? Bueno, pois o que intentamos tamén era que a traducción soase non a caramelo, non? Porque el rexeitaba o caramelo. É unha poesía dura neste sentido, non é precisamente doce a poesía de Manuel. Claro, porque intervén tamén é moi intelectual, non? Ata certo punto, e conta cousas, é polisémica, e introduce vocablos que non formaban parte, digamos, da lingua literaria estándar. Claro, quizáis na época estábamos aínda pendentes ou digamos, acostumados, non, a poesía pois de figuras como Rosalía de Castro, estamos falando de comezos do século XX, do 1920, e de repente chega Manuel Antonio, non, coa súa poesía rupturista, que marcou, entendo, un antes e un despois. Bueno, eso é evidente, non? Bueno, por aqueles anos hai como unha terceira vía que bascula entre a tradición e a modernidade, que o máximo representante, penso eu, que Luís Amado Carballo, está os neotrovadoristas que, digamos, que se remontan no que fan, bueno, pois dunha maneira magistral en Cunqueiro ás cantigas medievais e as readaptan e traballan sobre iso, e despois está o caso singular de Manuel Antonio, que non ten parangón e que bebe
das vanguardas no seu propio tempo, ou pouco despois do seu propio tempo, de maneira que vanguardista en galego, porque inaugura o vanguardismo nas letras galegas e na poesía galega, pero vanguardista en términos absolutos, quer decir que é un autor que pode estar ao lado de Huidobro, ou ao lado de Apollinaire, ou ao lado de quen queiramos, porque penso que estamos falando dun autor de Rianxo, que ten un mundo mariñeiro moi acusado na súa obra, dun autor galego que exerceu tamén de galeguista e de nacionalista, pero é un autor universal. Decimos, un mundo mariñeiro que creou, pois eso, na súa especial imaginación, pero tamén mamou dende dentro porque ele embarcou, foi mariño, non? Sí. Estudiou na mariña. Ten, claro, el fíxose piloto e estivo embarcado en 2 barcos. Este libro é produto das 2 primeiras singraduras. Básicamente polo Mediterráneo, está escrito no Constantino Candeira e dedicado ao capitán. Ten tamén a cousa importante para nós de que fainos fixar os ollos no mundo marítimo, na Galicia mariñeira, porque, digamos que no imaginario colectivo ou literario, o galego e Galicia por antonomasia era o mundo labrego, o mundo do interior de Galicia, e é o que fai é desplazar a atención de todos, dos lectores, ao mundo do mar, que tamén sempre foi importantísimo para a economía e para a realidade de Galicia, pero estaba bastante ausente da literatura. El abre Galicia a novos horizontes, tamén a novas, incorpora novas voces e novas maneiras de ver o mundo. Claro, quizás dalle como unha nova categoría ao mar, máis alta da que tiña, máis alta estima da que tiña naquel momento, máis asociado quizáis ao rural, aos povos pequenos. Sí, pero que Galicia sempre foi moi importante a presencia do mar, non? O sea, Manuel Antonio non é o primeiro mariñeiro, nin navegante, nin mariño que houve en Galicia, non? Bueno, era unha ausencia, era un silencio arredor, ese mundo ensordecedor, non? Dentro da literatura galega, e el introduce as letras galegas en todo ese universo que estaba bastante ausente. Luís, Manuel Antonio é coetáneo de grandes figuras como Dieste, como Castelao, como Vicente Risco. Que influencia tiveron estes autores en Manuel Antonio? Se que tiveron algunha? Bueno, Dieste foi cómplice de Manuel Antonio porque por xeración os dous son de Rianxo, tamén non é Castelao, e, por certo, na mesma rúa estaban as casas familiares dos tres en Rianxo, separadas por poucos portais, cada unha da outra. O que ocorre que Castelao é maior que eles, é dunha xeración anterior, é da xeración nos, e eles son, en parte, produto de cousas, de portas que abre a xeración nos para todos, pero desde a rebeldía. Basicamente, Manuel Antonio é o fillo rebelde da xeración nos. E digo, se el coñecía, digamos, pois esas figuras, entre comiñas, máis tradicionais, como entra en contacto coa vanguarda europea nese momento? Bueno, un rapaz novo como el, nado en Rianxo, que, bueno, que estivo estudiando en Santiago e en Vigo, como entra en contacto? Claro, el tiña unha curiosidade infinita pola literatura, tiña vocación literaria clarísima, e ademais quería estar informado en tempo real de todo o que estaba sucedendo. Agora é fácil porque hai moitos mecanismos na sociedade contemporánea que permiten que todo sexa instantáneo. Daquela non, porque para conseguir un libro había que pedilo, había que... Hai unha carta que lle dirixen
creo que os dous, Manuel Antonio e Rafael Dieste a Vicente Risco, pedíndolle información. Risco é dunha xeración anterior, os de nós, que en parte tiñan esa idea de Galicia da que falábamos antes, pero eran xente que sabía idiomas, que viaxara, porque Risco viaxou, aínda que tivo unha maneira pacata de ver o que se presentaba diante dos seus ollos, pero tamén Castelao viaxou, Otero Pedrallo, e Risco facilitalles información de moitos movimentos de vanguarda que están nese momento presentes na escena literaria europea, só que tamén lles advirte que a él non lle interesa demasiado, pero que sí que fai é facilitarlle a información. E despois, a partir de aí, Manuel Antonio, coa súa curiosidade, pois segue o seu propio camiño, pescudando niso e atrevéndose con todo o que vía que se atrevían os autores coetáneos que escribían en francés ou en inglés, cousa que os homes de nós non fixeron. E dentro do punto de vista político, era militante político Manuel Antonio? Que modelo de Galicia desexaba? Era independentista? Bueno, non sei se era independentista, desde logo foi dos primeiros asistentes ás asembleas nacionalistas, tiña unha vena ácrata libertaria, e era un home rompedor tamén, non só en termos literarios, sino tamén en termos políticos. Nese sentido, se estivese hoxe entre nós, pois eu creo que abogaría desde logo polo dereito a decidir e probablemente pola independencia de Galicia. Crees que a Galicia daquele entón se lle quedaba un pouco pequena para as súas aspiracións artísticas, canto menos? Sí, pero non era algo que padecese únicamente Manuel Antonio, padecíano todos os que vivían a Galicia daquel tempo, onde había moitas carencias. El ten unha mentalidade e unha vida que lle permite ver outras realidades, ver outras cousas, as que asiste desde un barco, formando parte da tripulación e coñecendo portos e persoas, pero tamén desde a literatura, porque no fondo a literatura está aí, o que se escribe está aí para facilitar que se poida viaxar a outros tempos e a outras realidades. El practicaba ese tipo de viaxes que é que practicamos todos os que amamos os libros, para escribilos e para lelos. Lamentablemente unha vida curta, porque morreu aos 30 anos de tuberculose, unha enfermidade daquela, non se sabe, Luís, non está científicamente mostrado? Sí, non chegou aos 30 anos por uns meses e tal, pero el quedou orfo de pai aos 4 anos, que morreu de tuberculose, e tamén el morreu de tuberculose. E a lle tocou padecer esa mesma enfermidade. E, iso truncou unha vida, pois, tamén truncou toda unha literatura que podía darnos, unha obra na que agora destaca polos 19 poemas de 4 a 4, pero que lle permitiu esa vida curta escribir tamén outros poemas que eran non libros pechados como é este, senón proxectos de libros máis ben. É unha pena que todo iso, todo o caudal de lecturas e coñecementos que foi adquirindo coa súa vida e coas súas lecturas, pois que non tivese tempo a ofrecernos máis galanos como de 4 a 4. Luís Rei, non temos tempo para máis, só recomendarlles aos nosos espectadores esta lectura moi recomendable de 4 a 4 nesta edición del Patito Editorial, que ademais vai acompañada de magníficas e novidosas ilustracións de Pablo Otero. Un libro exquisito. Luís, moitísimas gracias. Grazas a vos. Un placer. Marchamos, quedan como cada noite con Vía V, nos voltamos mañán a eso das 9:05. Adeus.